O Museo Vivo e Integrado do Campo e da Locomoción Agraria no Concello de Láncara colleu durante toda a maña unha xornada de comercialización de produtos ecolóxicos de Galicia, unha cita organizada polo Consello Regulador da Agricultura Ecolóxica de Galicia. Francisco López Valladares, presidente do CRAEGA e Marcos Vázquez, propietario do museo, foron os encargados de abrir esta xornada que contou con testemunha de representantes de institucións ou xornalistas. A Deputación de Lugo estivo presente nesta cita a través do deputado de Innovación Pablo Rivera dentro da colaboración entre a institución provincial e o CRAE.